Son Xosé Antón Vila Sobrino. Estudiei licenciatura en físicas na Universidade de Santiago de Compostela e doctoreime tamén na mesma universidade. Eu estou vinculado á Universidade de Vigo como profesor da Escola Superior de Enxeñería Informática no campus de Ourense. Son profesor da área de Linguaxes e Sistemas Informáticos e tamén son actualmente o director do CITI, do Centro de Investigación, Transferencia e Innovación da Universidade de Vigo, localizado na Tecnópole, Ourensán. Para a miña actitude de Vigo é a actitude das persoas que traballan moito e ben, ou a actitude das cousas ben feitas e que permite acadar metas.